Día histórico para Poio. Tambo xa depende do Concello. Esta mañá o Ministerio de Defensa e o Goberno local asinaron a concesión de manial que permite que a illa sexa de uso público. Tambo forma parte do imaginario colectivo de Poio, evoca historias mitolóxicas, a cultura castrexa da Idade de Ferro, unha época de contemplación e culto vencellada a este mosteiro. Falamos do pirata Francis Drake, de barcos que veñen de ultramar, do padre Sarmiento, de Combarro. Tambo sempre estivo aí, sempre está presente, sempre é visible. Tambo agora é noso, coidémolo. Hai 70 anos que a illa pertencía ao Ministerio de Defensa que impedía o acceso libre a Tambo. Con este acordo, durante 25 anos dependerá do Concello, aínda que a intención é que pase a ser pública definitivamente. No es que se la quite Defensa de en medio, se abre al resto de los ciudadanos. El proyecto que tiene Poio para la isla es impresionante, está hecho con una ilusión tremenda. Y efectivamente el papel lo aguanta todo y ahora es cuando empieza el trabajo de verdad. No convenio quedan garantidos os usos turísticos que se desenvolverán na illa, que terán que ser de carácter social, cultural ou ambiental. Tamén se protexe a Tambo de calquera intento de especulación urbanística. Poio vai contar cun novo atractivo turístico que debe ser sustentable e respetuoso co medio ambiente. Estamos ante unha das illas con máis historia e, a pesar diso, menos coñecidas das Rías Baixas, con cantís, praias e un amplio abano de tesouros arqueolóxicos que deixan evidencia de séculos de historia. Este acordo é posible grazas á colaboración entre as administracións. A partir de agora dependerá do Concello potenciar e coidar este enclave nunha tarefa na que agardan se manteña esta boa sintonía. A illa merece que entre todos nos poñamos de acordo para poder poñela en valor e para que ese espacio protegido durante tantos anos poidámoslo poñer ao servicio dos ciudadanos nas mellores das condicións. A desta mañá foi a primeira visita de moitas que recibirá a illa de Tambo. A intención do Goberno local é que poidan comezar no mes de maio, iso sí sempre con autorización previa por parte do Concello para garantir o cuidado e a preservación deste tesouro ambiental que xa é público.